miña instalación traballei sobre a derrota no sentido máis náutico, como aquel percorrido que máis aló dos roteiros que se escriben nas cartas náuticas efectivamente se fai polas pequenas diferencias de ventos, de erros de instrumental, o sea, o que se fai na vida realmente o camiñar. Pensei en facer unha acción que levaba tempo querendo facer, que era facer precisamente unha deriva, unha derrota co violonchelo, arrastrar o violonchelo, que a propia paisaxe, o propio son o creara o chan. Percorrer Tui polos diferentes espacios, tanto adoquinados, pedras, como herba, como area, para ver como resoaba o violonchelo, o propio chan, a propia paisaxe, interpretaba a través do violonchelo sonoro. Unha cousa que a mí me interesaba moito coa instalación era crear múltiples puntos de vista, o sea, que ao mesmo tempo que cando ti camiñas, dependendo de onde fixes a atención, a túa narrativa desa paisaxe ou ese coñecemento desa paisaxe cambia, tamén queríamos crear unhas posibilidades, múltiples posibilidades coa instalación para o público e que pudera deambular polo espacio, nunca mellor que unha igrexa que ten esa característica deambulatoria, e que pudera ter diferentes puntos de vista e co cual crear diferentes narrativas. E un xeito de traballar que a mí me gusta de provocar como certos clics ou inputs para que o espectador, ou neste caso o participante destas derrotas, pois fora construindo unha paisaxe por eles mesmos. Mira se encajan, porque ademais era un desahogo. Mira se encajan. As lavandeiras son as donas do reino. A memoria e sobre todo a memoria das mulleres, como este espazo, que era un espazo común onde as mulleres viñan non só a lavar, sino tamén era un espazo que viñan a desafogarse, saían das súas casas, era un encontro común onde non só os contaban todo o que pasaba no pobo, sino que tamén elas contaban as súas intimidades, as súas miserias, as súas alegrías, e era como a excusa para poder sair desos fogares onde se sentían oprimidas. Entón eu decidín, cando nos dixeron no festival de elegir un lugar, cando vin o lavadoiro xa me veu rapidamente a idea do que quería facer, do que quería contar. Xoguei un pouco a proxectar na auga ese material de Super 8 que nos cedeu o festival, de xente de Tui. Collín esas partes de mulleres, dende pequenas a maiores, e contei un pouco esa importancia das lavandeiras, non só para o pobo, porque tamén son parte da memoria, sino tamén como a importancia que ten para a muller un espazo como era este naquel tempo, que collían as mulleres a roupa pranchada e limpa e ían lavar o lavadoiro só para poder sair da casa. A proxección está na auga e logo tamén quería xogar co reflexo, como que a proxección na auga está nítida, pero logo hai un reflexo vano que é un pouco que nos chegou a nós, da historia, un pouco das lavandeiras, esa memoria difusa que temos na parede reflexada, en contraposición coa estática e coa máis definida que hai na auga. O público vai entrando e con unha cámara lle rexistro o ollo. Despois ese ollo vese multiplicado na proxección e esta persoa entra nunha área que hai diante da proxección e estas esferas, que son os seus ollos, persíguena, siguen ao seu movimento. É como unha reflexión ou unha crítica ao fenómeno dos policías de balcón e de como, un día pode ser o que observa, pero o seguinte pode ser o observado. Que hai unha serie de imaxes de arquivo de Tui feitas con Super 8, iba proxectando estas imaxes de arquivo noutra parede e os ollos nos intermedios entre que chegaban os voluntarios para participar
miraban cara esa parede. Bueno, toda esta memoria que nos dan as imaxes de arquivo é a que nos conforma como persoas. Nós somos un pouco resultado de todo o vivido, todo o que podemos ver nese archivo, por eso hai momentos que os ollos miran para aí. Bueno, Loop Diarios es un conjunto de loops, una especie de cápsulas de memoria, cápsulas emocionales que pueden ser combinadas entre sí formando piezas mucho más grandes. El retrato de familia, que es la que se presenta en Playdoc, sería la parte del salón y el protagonista sería la cómoda, donde podemos encontrar 4 marcos de foto que forman una videoinstalación a modo de multipantalla. En esos 4 marcos de foto encontramos 4 retratos de gente de mi familia. Entonces el objetivo es recrear las experiencias de 4 generaciones en una sola. En el marco superior encontramos un retrato de mi prima y durante 3 minutos se transforma de mi prima a yo, mi madre y luego mi abuela. Y en la parte de abajo estaría 3 marcos de fotos que, si en un principio aparecen los retratos de las mujeres, ellas desaparecen y aparece un conglomerado de experiencias vitales. Estas experiencias vitales se realizan a través del archivo fotográfico en Super 8, facilitado por Playdoc, con vídeos domésticos grabados por gente de TUI. Y en ellos lo que he hecho es apropiarme de las experiencias de estas personas y hacerlas propias. Esta instalación, bueno, caracterízase sobre todo polo color, un pouco en contraste ca oscuridade que pode haber nunha antigua cárcel, por así dicir. E nada, o nome ten fallado multimedia, que era un pouco xogar cos dispositivos e co archivo fallado un pouco toda esta memoria olvidada, ese lugar onde quedan todos os recordos e materiales. E despois o de multimedia aproveitar sonido e dispositivos tecnolóxicos e electrónicos co espazo. Co traballo de archivo, pois, bueno, foi un pouco revisionar todo o material, que era bastante, e foi difícil seleccionar partes moi concretas, entón pillei casi todo e aí sí que deformei con varias capas e colores. E logo acompañeino xa con manipulacións en vídeo grabadas, que é aquela parte dali, con colores, e esta máis xa en directo e, bueno, un pouco con interacción co público. Traballamos con material en Super 8, por así dicir, que é celuloide, película clásica, e ten esa deriva, que é o que estamos traballando, un pouco a deriva da imaxe, e ten a relación eso co arquivo que nos ceden. Logo xa cada un, pois, bueno, non tuve unha oportunidade de ver todos os traballos, pero sí que cada un sí que se deriva en dispositivos tecnolóxicos, outro en escenografía, outros pois co espacio, xogan pois ca igrexa e todo isto. E, bueno, cada un foi atopando as súas técnicas e as súas tal, aproveitando o cinema neste caso, entonado co Playdoc, un pouco documental caseiro, e así todo formado.